Coñecer a Estratexia Urbana e Medioambiental de Pontevedra. Este foi o obxectivo da visita dun grupo de alumnos do grao de Socioloxía da Universidade de Vigo. Hoxe percorreron varios puntos da cidade para ver de primeira man o uso do espazo público por parte da cidadanía. Alumnos e alumnas que están neste momento todavía na súa etapa formativa na universidade coñezan o noso proxecto, coñezan a cidade que queremos construir a partir dese proxecto, desa estrategia Pontevedra Flúe e o día de mañá, dentro de pouco, espero, cando se incorporen ao mercado laboral, nos podan tamén ter como referencia e ese coñecemento que hoxe lles aportamos a eles poda vir de volta e tamén podan enriquecer as futuras estrategias que teñamos na cidade para seguir avanzando. Puentes trasladoulles os proxectos de renaturalización que se están a levar a cabo no marco das estrategias Pontevedra Flúe e Rede Verde. Este último é un paquete de proxectos impulsado pola Concellería de Desenvolvemento Sostible coa colaboración da Universidade da Coruña cun valor global de 4,7 millóns de euros. Inclúen obras tan importantes como a recuperación e o destape do río dos Gafos en Campolongo, a primeira fase da recuperación da Xunqueira de Alba ou, neste caso, a redacción da infraestructura verde de Pontevedra, do Plan de Infraestructura Verde. Son todas elas cuestións as que facemos en conxunto con este grupo da Universidade da Coruña, que ademais presentamos a proposta ao Ministerio de Transición Ecolóxica para o seu financiamento, presentámola conxuntamente e foi un dos aspectos máis valorados tamén polo Ministerio. A conexión da Senda do Lérez coas de Poio e o control do Valdecorvos mediante balsas de inundación para rematar cos asolagamentos na rúa Fernando Olmedo son outros dos proxectos que o alumnado puido coñecer na súa visita a Pontevedra.